foi verte e temblaron un pouco as canillas, tío. Sí, porque Foi totalmente improvisado, non sabía que ibas vir. De feito, cos focos, claro, ti non ves guai. Iso que a mí sempre me gusta deixar un pouco de luz no público por verlle a cara a xente, ver a reacción e tal. E cando te vin primeiro a parella Cati, me parece. Temblaron un pouco as canillas porque é máis chungo, o sea, non sei por resto, porque estas cousas non se falan moito cos compañeiros, pero é peor facelo para alguén conocido, creo que xa cho dixen aquel día, Rafa. sí. Que, o sea, é mellor 500 descoñecidos que unha persoa coñecida, porque claro, non valora só o traballo, o sea, que te coñécete como persoa, entón é como Estás como ese... sí, en plan, que tal, le gustará, lle disfrutará, Sí, estará orgulloso, sabes? é orgullosísimo. É que para mí iso che, volvo a repetir, quitando xa fora o monólogo, é o verte ali, a ver como disfrutabas, ver como cambiaches,